Esta semana en Parroquias de Galicia visitaremos o concello de Cangas, un termo municipal que supera os 25.000 habitantes. Pasearemos polo centro urbano de Cangas, pasearemos polo belo paseo que rodea o porto desta bela localidade pesqueira, coñeceremos os lugares de máis interese, invitámosles a que se perdan na inmensidade do mar grazas ás súas praias. Por suposto, estaremos no monumento artístico máis importante deste concello, a Escolexiata de Santiago, un fermoso templo eclesiástico no que coñeceremos a Don Xesús, sacerdote encargado desta igrexa. Ademais, ensinaremosles un Cristo moi especial, incluso según din milagroso. O noso seguinte destino estará tamén dentro deste concello, xa que viaxaremos á Vila Mariñeira de Aldán, coñeceremos o impresionante cruceiro de Ío, obra de Xosé Cerviño, e pasearemos polas praias que bordean esta zona rica en auga e natureza. Ademais, presentaremoslle ao párroco encargado da igrexa de Aldán, Don Xosé, un sacerdote traballador e cercano que desperta a admiración de todos os fregreses. Por suposto, contaremoslle todo sobre a tradicional danza de Aldán. O concello de Cangas do Morrazo está situado no extremo sudoeste da península do mesmo nome, en pleno corazón das rías baixas galegas, entre as rías de Vigo e Pontevedra, e flanqueado polas illas Cíes e Ons. Cangas é a capital dun termo municipal que supera os 25.000 habitantes. O primeiro que chama a atención é a gran riqueza do seu patrimonio histórico artístico. O concello de Cangas está bañado por innumerables praias que se adaptan a todos os gustos, dende a urbana e concorrida Rodeira, pasando por solitarias e deliciosas calas. En total, case 40 praias de fina e dourada area, ideais para perderse. Queremos paz. Neste antigo pobo de pescadores, a man sabia do canteiro e o bo facer dos seus homes e mulleres ao longo dos séculos acabaron deixando un legado que está presente na preciosa arquitectura mariñeira que funde as súas raíces na tradición medieval e que pode apreciarse a cada paso deste belo municipio. Son moitos os que se perden no casco antigo desta cidade para descubrir o encanto das estreitas rúas. Queremos construir una vida mejor para nuestro pueblo. En Cangas existe, ademais, un conxunto monumental de extraordinaria beleza capaz de sorprender a todos aqueles que se achegan ata aquí. Un dos monumentos máis espectaculares deste lugar é a principal xoia arquitectónica que atesoura a vila e, ademais, o máximo orgullo dos cangueses, a Escolexiata de Santiago. Descoñécese a data exacta da construción anterior a que hoxe se conserva. A actual data de principios do século XVI foi elevada polo Papa Paulo III en 1545 ao rango de Colexiata de Santiago de Cangas. A fachada, a parte máis valorada do edificio, non se levantou ata 1585. A torre distribuída en dous corpos é do século XVIII. Durante case 500 anos, este templo sufriu modificacións e diferentes aportacións de cada época e estilo. É precisamente neste templo onde atopamos a Don Xesús Barreiro, párroco ameno, entregado ao seu traballo, cercano e, sobre todo, cunha gran vocación. Buenos días. Aquí estamos desde hace 34 años. Soy el cura párroco, Jesús Ángel Barreiro Vázquez. Precisamente cumplí 34 años aquí el día 2 de este mes. Para contemplar a verdadeira beleza deste templo eclesiástico é preciso, ademais, visitar o seu interior, as súas majestuosas naves, os seus retablos barrocos e as súas imaxes de altísimo valor artístico, elementos todos ante os que ninguén queda indiferente. Esta igrexa ten planta basilical de 3 naves, cuberta con portentosas bóvedas góticas. Conserva no seu interior un rico patrimonio con múltiples tallas e retablos barrocos.
Don Xesús descubriu a súa vocación cando era un rapaz. Neno de igrexa dende sempre, a decisión de facerse sacerdote non foi algo premeditado, senón un proceso que pouco a pouco foi crecendo e madurando co paso dos anos. De feito, el mesmo invita tamén a todos os xóvenes que sentan a vocación ao sacerdocio a que vivan esta experiencia que é para el o maior tesouro da súa vida. Recuerdo el día que decidí ir al seminario. Estaba después de examinarme de cuarto de bachiller elemental entonces, pues me fui a hacer ingreso al seminario sin saber nada de mis padres. Luego llegué a casa con el libro de calificaciones de cuarto y por tanto bachiller elemental y una papeleta que me dieron en el seminario de sobresaliente de ingreso. Desde entonces me fui al seminario y lo de ser sacerdote pues es un proceso que se va madurando, se va haciendo, estudiando. Cando tomou a decisión de entrar no seminario foron moitos os sorprendidos, incluso na súa casa. A pesar desto, os seus pais sempre estiveron orgullosos do camiño do seu fillo. Sí. Recuerdo que me marché para a cama sin cenar, porque no tengo hermanos. Entonces, sobre todo mi padre no quería que yo fuera al seminario. Pero bueno, todo se fue arreglando y luego estuvo muy contento. La preocupación suya era que entonces, cuando yo empecé a estudiar en el seminario, no tenía compensación los cursos del seminario con los cursos civiles de bachillerato. Don Xesús estudou no seminario de Santiago de Compostela. Daquela etapa garda centos e centos de recordos, a maioría deles bos. De feito, son tantos os momentos que viviu no seminario que incluso publicou un libro coas mellores anécdotas daquela época. A Pobra do Carabiñal ou Marín foron algúns dos destinos nos que Don Xesús exerceu as súas labores como párroco. Foi finalmente en 1977 cando este sacerdote chegou a Cangas do Morrazo. Don Xesús recorda a perfección ese día. Era el día 2 de octubre, era un domingo, como fue este año, que coincidió en domingo también. Estaban celebrando la fiesta de los Santos Ángeles, porque entonces en Cangas había la Policía Nacional y la Policía Secreta. Entonces era su patrón. Y el día que yo me hice cargo del servicio a la parroquia de Cangas, pues estaban celebrando esa festividad. Manuel Gil, veciño de Cangas, coñeceu a súa muller neste belo pobo, levan case medio século casados e seguen tan namorados como o primeiro día. Mi mujer es oriunda también de Cangas de Morrazo, de la zona vieja de Cangas. Yo también vivía en la zona vieja y nos conocimos pues prácticamente como era toda, aquí había muchas romerías, había muchas fiestas y solíamos ir a bailar y nos juntábamos en pandillas. Y después pues de estar bastantes años cortejando, pues yo marché al extranjero, me fui a Holanda, estuve en Holanda pues 2 años. Me vine, me casé y volví otra vez a Holanda, donde eché pues navegando 30 años. De entre as moitas tradicións conservadas en Cangas,
hai unha que merece pola súa singularidade ser catalogada como de interese turístico galego, a Semana Santa. Manuel, mariñeiro de profesión, como bo traballador do mar, sinte unha gran devoción pola Virxe do Carmen. Presidente da Cofradía Misericordia recoñece que a Semana Santa de Cangas desperta a curiosidade de moitos. Es una Semana Santa muy vistosa, los cultos también aquí en la iglesia también se hacen muy bien. Esto se llena completamente porque las imágenes de Cangas son articuladas. El autor de casi que todas las imágenes de Cangas fue Cerviño, el que construyó el Cristo de Io. Sí, como marinero, sí, de toda la vida. Normalmente los marineros, sea para bien o para mal, siempre se acuerdan de la Virgen del Carmen. Siento el sol como tu cuerpo en la intimidad. Te quiero sol, te quiero sol, te quiero sol, te quiero sol. Cangas, belo rincón mariñeiro capaz de enamorar a calqueira, esconde centos e centos de monumentos que fan que este lugar sexa tamén un referente en materia artística. De feito, en Cangas se encontra tamén a obra culmen do arte popular en Galicia, o Cruceiro de Io. Este cruceiro foi creado polo mestre Xosé Cerviño en 1871. Cerviño esculpiu esta obra barroca nun só bloque de granito, conseguindo un acabado perfecto, aínda que algunha das pezas foi necesario traballalas aparte e engadilas ao conxunto. Son moitos os que aseguran que este cruceiro é o máis importante dos que se conservan en Galicia. A orixinalidade e a grandeza da obra quedan patente para o visitante en cada pedra e en cada detalle da talla, o cal representa dramáticamente os momentos máis significativos da vida humana, dende a creación ata a redención de forma simbólica. Se a beleza do cruceiro é incomparable, o marco onde se sitúa non queda atrás, no atrio da igrexa de San Andrés e cunhas estupendas vistas da ría de Aldán. Esa é a nosa seguinte parada. Aldán é a capital non declarada do viño de Io, unha pequena vila mariñeira enmarcada dentro do concello de Cangas. Esta fermosa vila aínda conserva interesantes casas con balconadas moi típicas dos povos mariñeiros. A parroquia de Aldán está rodeada por pequenas formacións montañosas, destacando a Serra da Madalena. No percorrido costeiro pola parroquia de Aldán pódese contemplar a inmensidade do océano que se presenta ante esta pequena ría propia. Dende a praia de Menduíña a San Cibrán e os Picos, as pequenas calas de Sartaxéns, Francón e Areacova alternanse con bravos acantilados que gardan nas súas entrañas unha extraordinaria fauna e flora mariña. Si desapareció, en mí aparecerá. Creyeron que murió, pero renacerá. A nosa seguinte parada levanos ata a igrexa parroquial de San Cibrao. De estilo neoclásico e torre almenada, encóntrase situada nun recinto rodeado por un alto muro.
A igrexa rodéase de casas de alegres balconadas que afunden as súas raíces na máis xenuína tradición mariñeira e na súa contorna inmediata podemos descubrir outros monumentos de excepcional relevo. É precisamente neste fermoso templo onde queremos que coñezan a don Xoán Pego, o párroco encargado da vila de Aldán dende fai xa 13 anos. Son Juan Manuel Pego González, párroco desta parroquia de San Cipriano de Aldán. Levo aquí 13 anos e os recibo con a tele popular con moita alegría en esta tarde. Párroco moderno, cercano, traballador e cunha gran vocación, don Xoán leva máis dunha década velando pola boa xestión religiosa deste pobo, vocación que chamou a súa vida cando era estudante. Pois eu estaba facendo o quinto de bachillerato, do bachillerato antigo, daquel de hai anos. Non teño tantos, pero sí, de hai anos. E sentín un algo especial, o cura da miña parroquia, Simón David, que está na Coruña, en San Pedro de Visma ahora mismo, que ademais está este ano de bodas de ouro sacerdotais. Pois tiña un grupiño de xóvenes que nos reuníamos con él, que nos falaba, e por aí empezou a cousa. Entonces eu recordo que ese ano lle había dito a miña nai que pensaba, planeaba o ir para o seminario. E miña nai, con moi bo criterio, me dixo, non, terminas o bachillerato e despois xa falaremos. Ese ano foi cando o preu deixou de existir e apareceu o COU, terminei o COU e eu empecé a tener así un pouquiño de dudas. Fumo ao servicio militar. E no servicio militar apareceume a idea de facer peritaje agrícola en Lugo, na Escuela de Peritos en Lugo. E ela me fun. Ali botou 2 anos e xa no terceiro xa me foi imposible, xa foi moi imposible. Sentín algo moi dentro, de tal maneira que a novena da Gracia que se facía na parroquia de San Francisco Javier en Lugo, asistín a ela todos os 9 días e o que lle pedía a Dios era que vira claro, que vira con claridad que era o que quería de min. E o último día salín chorando da iglesia para irme a Santiago ao seminario. Foron moitos os sorprendidos ante esta noticia, aínda que sen dúbida foi a súa nai a quen pillou máis por sorpresa. Sí, miña nai, sorprendeu. Que bueno, un traste, sigo sendo, pero era moi traste. Quen sorprendeu foi miña nai, de tal maneira que cando marchei para o seminario, ela non me deu un bico. Fomos a despedir dela, marchei temprano, que me levou o cura da miña parroquia logo ao seminario, ela non me deu un bico. Logo supe máis tarde que estaba de alguna forma sobresaltada porque meu pai non estaba na casa, meu pai estaba navegando en ese momento. Entonces era ela quen decidía si aceptaba ou non que eu marchara para o seminario, non sabe? Os compañeros siguen sendo os mismos, incluso aqueles 2 amigos que eu tuve de sempre da infancia, nos que íbamos a buscar os niños, onde facíamos as grandes trastadas, siguen sendo os amigos os que a veces nos reunimos, recordamos, falamos, comemos, bebemos. Don Xoán entrou no Seminario Maior de Santiago de Compostela un 21 de marzo. Estes son uns anos que el recorda con especial cariño, aínda que asegura que, como ocorre en moitas ocasións, os comezos non foron fáciles. A pesar disto, el estaba seguro coa súa vocación. Tiña claro que o sacerdocio era o camiño que quería seguir na vida, por iso os medos e o temor ante as cousas novas non puideron con el. Non había sábanas, non tiña sábanas. Algo excepcional, mira. Chegou a decir, don José Morís, que era o rector do seminario, pois me recibeu no seu despacho. Eu tiña unha barba larguísima, de barba, pero enorme, grandísima. E en Lugo, eu ao ir para o seminario, dixen, non podo ir así, porque a toda asusto a xente. E afeitime, e deixei solamente o que era o bigotiño. Bueno, don José Morís me recibeu, me dou unha habitación, e na cama non me deran sábanas, había unha manta desas do exército, esas mantas marróns. Eu sei que esa noite eu pasei frío, tapado con esa manta, e a mañán seguinte eu despertime e dixen, bueno, tiño que irme daqui, isto foi un espejismo meu. No momento que máis medo tivo na etapa do seminario, cando pensou en deixalo todo, unha homilía do director do seminario naquel momento
lle mostrou novamente que non se equivocaba coa opción de vida que elixira. Iba ca idea de coller e marchar. Había a misa, era a 7 da mañá. Alá me fun a misa. Pero despois da misa, marcho. Isto non, eu estaba alucinando. Vale? Hubo unha homilía, na homilía don José Morís, creo que éramos sobre 20 en todos os cursos do seminario, non? Entonces, a homilía de don José Morís foi, a recordarei sempre, porque hubo momentos da miña vida en esos momentos de crisis, sabes? A homilía de don José Morís, resumida na frase, é dicir, tendes que dar moitas gracias a Dios, porque vos encontraste o camiño. Moitos xóvenes que andan polo mundo non saben cale. E iso me sirveu e me sirve na miña vida para que en momentos duros, en momentos en que estás a punto casi de tirar a toalla ou de decir, non fagalo, indio, tes ese camiño que se che abreu para ti, recorreo. O camiño do sacerdocio foi para este párroco un proceso que foi tomando forma co paso dos anos. Por iso, don Xoán cree que todos os xóvenes que teñan unha lixeira idea de que o sacerdocio é o camiño que queren seguir na vida deben non deixar pasar esta oportunidade e tirar para diante. O que teña dúda é que hai algo dentro. O que teña dúda que abra esa porta, que siga ese camiño, porque o momento de recapacitar chegará. Pero se hai unha dúda é que algo hai, non? E Dios tamén se fai presente na dúda, en esos momentos tamén se fai presente Él. O paso dos anos non cambiou a este sacerdote que vive entregado á súa fe e aos demais. Yo creo que todo. Hasta la ingenuidad me parece que hay cosa. El impulso, la inocencia, el fiarte de la gente, el fiarte de Dios, por supuesto, ¿no? Pero yo creo que eso queda todo. No se ha venido nada abajo, sino apaga y vámonos. San Cibrao é o patrón deste templo, que constitúe o mellor exemplo de arte neoclásico do municipio de Cangas, datando a súa construción orixinal ao século XVI, aínda que foi completamente reconstruído como pobo mariñeiro que é Aldán. A Virxe do Carmen xoga tamén un papel fundamental. San Sebastián, santo a quen se dedica a tradicional danza de Aldán, é probablemente o santo máis respetado e querido pola gran maioría de veciños. Dun Xoán a outro, neste caso Xoán Álvarez, sacristán desta parroquia de Aldán, que traballa dúo co párroco. Xoán comezou a traballar aquí grazas ao sacerdote. La culpa la tuvo el párroco porque el sacristán, mi antecesor, ya estaba el hombre un poco fastidiado de las piernas o de una pierna y tal, y en fin, ya mayor también. Y entonces pues ya se sentía el hombre cansado. Entonces el párroco se dirigió a mí y yo accedí. Xuntos, dicen, forman un equipo perfecto. Eso ya es un poco, me mete un poco en embarazo. ¿Qué quiere que le diga? Yo con el párroco y yo tenemos una buena sintonía, o al menos a mí me parece. Sí. Por lo que a mí respecta, sí. Ahora eso había que preguntárselo a él. Os fegreses desta parroquia están encantados con don Xoán. Fina veciña da zona e encargada da catequeses, colabora dende sempre nesta parroquia. Ela é tan só un exemplo do que supón o párroco para os fegreses de Aldán. Unha persona, xa aparte como sacerdote, que é como sacerdote dos que viven a celebración da Eucaristía plenamente, é moi boa persona, dá todo. Eu penso que en esta parroquia deixa da piel, porque o que está facendo el xa non hai palabras, porque está, como entón antes, el está ano tras ano sempre renovando, gastando, sen preocupación. O pobre a veces incluso sin ter donde quitar máis, pero coa fe, o sea, pensa que a xente estamos axudando. A verdad que é un encanto de persona. Aldán conta cunha xoia única en toda Galicia, a danza que se baila o día de San Sebastián, que se celebra o 20 de xaneiro, un ancestral baile que ven das primitivas danzas da fecundidade. A danza compónse de 10 galáns, 5 damas e un guía. Mesmo hai 40 anos, era interpretada únicamente por homes. O baile ten especial brillantez pola mañá, cando se baila ante o santo.
durante a procesión que se celebra diante da igrexa parroquial cunha duración aproximada de 40 minutos. Fina considérase unha gran devota de San Sebastián, un santo respetado e querido por todo o pobo de Aldán. Pero son máis devota da Virxen do Carmen ou, por exemplo, San Sebastián, o que te comentei antes. Que é un santo que eu o vivín desde pequena na casa, sempre contando máis historias del. Meus avós, meus pais sempre me contan cosas dele. Eu vivín desde pequena, entonces é un santo que teño, aparte de respeto, devoción. Más que nada, queda moito mellor terlle devoción ao santo. A mí me contaron os avós que iso, que antes as mulleres iban vestidas de homes, ¿no? Por unhas cosas que pasaran antiguamente. Entón quitaron as mulleres e puseron homens vestidos de mulleres. E meu tío non quería ir, lle daba vergonza ir vestido de muller, e miña abuela o tiña como promesa, ¿no? Para que bailara ao santo. Entonces, pues, chegou o día, e, bueno, meu tío non quiso ir a bailar, e chegou o día da danza ao propio, pues, meu tío se puso malísimo, con uns cólicos de barriga impresionantes, estuvo malo. E despois, bueno, despois foi a danzar o seguinte ano, parece. Don Xoán chegou á parroquia de Aldán o 18 de xullo de 1998, fai agora 13 anos. Traballador incansable, dende a súa chegada remodelou e cambiou a parroquia, realizou numerosas reformas e estivo pendente dos fegreses dende o primeiro día. En Aldán Don Xoán se sinte coma en casa, aínda que o que fixo foi moito, aún quedan moitas cousas que cambiar para lograr unha armonía plena. Todo. Es que hubo que levantar esta iglesia, hubo que levantarla todo, hasta el tejado tuvimos que echarlo, ¿no? Y fue año tras año una cosa, luego aparece otra, se van pidiendo otra, empezamos pues con las ventanas que no había, seguimos con la puerta de entrada en forja, empezamos a restaurar los retablos, estas lámparas que estuvisteis grabando por aquí pues son también relativamente nuevas, el artesonado de la iglesia que se nos venía abajo y hubo que hacerlo todo en madera de nogal, sobre todo a nivel de catequesis, a nivel de encuentro con los chicos, con los jóvenes, de la atención a los enfermos, de las personas mayores. Quedan muchas cosas por hacer. Falta el que haya un poco más de sintonía entre los más ricos, que los hay, y los más pobres, que los hay también. Dos fegreses este párroco non ten queixa algunha. Colaboran mucho. No tienes más que... Cáritas funciona, yo te digo yo, de maravilla, pero estás en una misa, los domingos tenemos 2 misas, a las 10 de la mañana y a las 12, y una misa de víspera el sábado a las 7 de la tarde. La iglesia está así, la gente es una gente religiosa, una gente que vive su fe, ¿no? Pues desde este lugar donde está este mausoleo, panteón, que se cree que foi feito por o canteiro Cerviño, mismo que fixo o cruceiro do Ío, e xunta este busto de don José Cerviño, obispo emérito de Tui Vigo, que non teñen nada que ver, aunque os apellidos son o mismo de Cerviño, que é natural aquí nesta parroquia, pois vos despido e vos digo que aquí tendes a vosa casa cando vos queirades volver.